anos a Xosé María Díaz Castro. O poeta galego nado en Guitiriz, Lugo, ao que este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas. Toda a súa poesía publicada está recollida en Nimbos, este libro que poderedes atopar na biblioteca. Aquí, a palabra Nimbos refírese á coroa luminosa que levan os santos, aureola. El, Díaz Castro, dáballe ese halo de luz ás cousas máis pequenas que o rodeaban. Sentía a poesía como a iluminación necesaria para ver o que as cousas teñen de eternas, de verdadeiras e de fermosas. Nós imos interpretar unha adaptación dun poema seu titulado Como un río. Como un río quixera eu ser, cantar, con estrelas no lombo cara ao mar, deixando unha chorima en cada pedra e unha bágoa de Deus en cada erva. Tera paciencia, que tengo silencio, que a mido non respetamos cando nos din algo. Protagonistas en querer selo, canto silencio nos contamos, é tan solitario, el pensa que non nos coitamos. Hai unha cousa clara como o sol, pero nosos ollos non. Está feita a luz do mundo, o abrente frío que se abreu cando abrimos os ollos sobre o mundo. E eu como a neva sobre os outros montes que descobre a perez e mel as vaguas, e eu como a estrela que entra polo ojo do lousado do pobre na agonía. E a escuridade que lle deu existencia a luz é testigo das cousas máis bonitas e feas. Mas ainda cobarde por escaparlle o sol egoísta, e xusto por tiños que tamén brilan outras estrelas. Hai unha cousa clara como a luz, que non é pra nos a música do mundo, a promesa raiante do enorme en que se dixo outro home veo o mundo. Fondo, río de recendos, de voces e de luces, como aire, que vexa toda a nosa pausa en nada, máis que no sangue, na raíz do sangue. E eu como a mesma tranquilidade, tomamos respiro como aire, irme se vego o vento para levarme como amor, xa virá outro cando este amaño.